Vale, moitas grazas a todas por vir. Grazas por vir a esta terceira sesión das Xornadas a Voltas coa Traducción, organizadas pola Facultade de Filoloxía de Santiago de Compostela. A xornada de hoxe está dedicada á traducción desde para o galego. Consistirá en 3 palestras brindadas por Manuela Palacios e Keith Payne, por Xosé Luis Forneiro e por Daniel Chapela, que tamén é alumno desta facultade. Empezará Manuela Palacios e Keith Payne facendo unha presentación da antoloxía Different Eden, que escolma poesía actual galega e irlandesa. Continuará Xosé Luis Forneiro falando do caso do romanceiro galego dentro do que é a traducción da literatura de tradición oral. Pechará a xornada de hoxe Daniel Chapela falando dos máis de 50 anos de historia da traducción dentro da editorial Galaxia e de como estamos facendo unha literatura de noso dende o país. Normalmente o formato que seguimos é que se celebren primeiro as palestras e despois deixar un tempo determinado para facer unha quenda de preguntas, pero por motivos da xenda, Manuela Palacios e Keith Payne non van poder estar toda a xornada connosco, entón, despois da súa palestra daremos uns minutos para que fagades as vosas preguntas e despois celebraremos unha nova quenda de preguntas despois da segunda e da terceira, onde xa podedes preguntar o resto. Nada, sen máis dilación, doulles paso. Un aplauso para eles. Pois moitísimas grazas por este convite a participar nestas xornadas de traducción que están despertando moitísimo interese e non soamente aquí na Facultade de Filoloxía, senón que me consta que están seguindo por YouTube tamén desde a Facultade de Traducción da Universidade de Vigo e desde outras, digamos, incluso desde o Reino Unido, especialistas como Olga Castro, Laura Linares, son persoas tamén que amosaron interese por seguir o que aquí se debate nesta xornada. Antes de nada, aparte deste agradecemento por permitirnos compartir o noso traballo con vos, quería presentar ao meu compañeiro de mesa, Keith Payne. Keith é poeta irlandés, é un gran poeta, de feito, sempre escollo algúns dos seus poemas para as miñas aulas, para a miña materia de literatura postcolonial, e tamén é traductor. Colaboramos xuntos xa desde hai moitísimos anos. Mencionarei algunhas antoloxías nas que el traduciu. É un gran traductor, eu diría que agora mesmo é un dos grandes difusores da literatura galega no exterior, na traducción cara ao galego, cara ao inglés, dende o galego cara ao inglés. Non só é poeta, que xa é moito, e non só é tradutor, que é un traballo inxente, moi meritorio, senón que tamén é un gran activista cultural, un gran mediador, que trouxo moitísimas poetas irlandesas a Galicia e levou moitísimas poetas, homes e mulleres tamén, de Galicia a Irlanda. Ao mellor, Keith, ti nos podes dar toda a nómina, non sei se lembrarías, toda a xente que mobilizaches, levándoos a festivais en Irlanda, facendo rodas, facendo percorridos por Irlanda inteira, presentando os libros. Eu coincidín contigo, por exemplo, con Antía Otero, pero sei que tamén foi Estevo Creus, e que viaxaches con moitas máis persoas. Entón, temos que ficar moi agradecidos a Keith Payne por ese traballo que está facendo pola literatura galega. Esta antoloxía que queremos presentar hoxe é resultado dun proxecto de investigación desta facultade. Entón, é o proxecto O Tropo Animal, do que son eu e P. Pediume, digamos que o organizador destas xornadas, que fixera unha breve presentación deste proxecto e dos seus resultados. Entón, en realidade, podedes ver os nosos resultados na páxina web irgal.es, do proxecto e dos anteriores proxectos tamén, porque
Veredes aí que xa son 5 proxectos nacionais que levamos. Comezamos falando de poesía e xénero, continuamos falando da estranxeiría, falamos da mobilidade das mulleres, da migración. Digamos que nos 2 últimos proxectos estamos centrándonos máis na ecocrítica e no ecofeminismo. Temos, por exemplo, esses proxectos ecoficcións, discursos emerxentes sobre muller e natureza. Todos os proxectos se centran na poesía, na literatura en xeral, galega e irlandesa. E tamén o mesmo ocorre con O tropo animal, unha análise ecofeminista. Aquí tedes os nomes dos membros do equipo. Somos investigadoras das 3 universidades galegas, pero tamén da Universidade de Cork, da Universidade de Dublín, University College Dublin, tamén tiñamos da Universidade de Varsovia. Bueno, veredes entón que é un equipo moi numeroso, a verdade é que moi productivo. Estou encantada de traballar con esta xente tan produtiva. Escollín algunhas publicacións simplemente de libros, porque son os que son máis doados de captar en imaxe, porque as publicacións en artigo non lucen tanto, pero aí tedes algúns dos resultados do noso proxecto. Normalmente coleccións de ensaios ou ben tamén números especiais de revistas académicas. Por exemplo, Journal of Post-Colonial Writing, ou ben tamén Women's Studies. Son libros, algún é unha monografía, como o libro de Elena Miguélez Carballeira, pero os outros, como digo, son libros, coleccións de ensaios nos que tamén damos moito espazo, sempre o fixemos desde o principio, foi algo que aprendín das miñas colegas de literatura galega, dar moito espazo ás propias escritoras galegas para que ou ben presenten a través de entrevistas ou a través dos ensaios delas ou ben a través da súa propia creación, para que presenten o que queren facer, o que están a facer. Entón, eu digo sempre, somos en parte unhas facilitadoras de espazo para que elas se expresen. Pero tamén traballamos moito en traducción, o cal non é doado porque a traducción non se considera investigación. Agora deixannos meter isto en resultados de transferencia. Pero, bueno, foi un traballo que fixemos desde o principio, traducir sen cesar. E comezou todo cunha antoloxía na que traducín eu poesía irlandesa cara ao galego, coa axuda valiosísima de Arturo Casas. E despois de aí xa continuou con outras antoloxías como To the Winds Our Sails, con distintas xeneracións de poetas galegas. Isto deume a oportunidade única de manter correspondencia con Xoana Torres, de falar con María do Carmo Krukenberg, de coñecer tamén a Luz Pozo Garza, que agora xa non están con nós, pero digamos que o que máis agradecerei deste proxecto será ter coñecido a todas estas poetas persoalmente. E esta foi unha antoloxía moi curiosa porque foi unha poeta irlandesa a que me dixo: por que non facemos isto? Por que non facemos que poetas de Irlanda traduzan a poetas de Galicia? Ela mesma se encargou en buscar que poetas podían prestarse a facer este traballo. Moitas veces eran traducións indirectas, porque non todos os poetas de Irlanda saben galego. Ese vai ser sempre unha cuestión a debater cando estamos falando de traducción de linguas minorizadas, que moitas veces ten que pasar pola traducción indirecta. Ben, a miña primeira colaboración con Keith foi en Forked Tongues, porque aí temos linguas galladas, podedes ver no título, temos poesía de Galicia, do País Vasco e de Cataluña. Pedinlle que traduciera unha poeta catalá, Gemma Gorga. Aí comezou digamos que alrededor de 2011 a nosa colaboración. E outras
se cadra o traballo máis sinxente que fixeches, Keith, foi Six Galician Poets para a editorial inglesa ARC Publications, que ten moitísimas páxinas, moitísimos poemas, traduciches aí a Pepe Cáccamo, Yolanda Castaño, María do Cebreiro, Estevo Creus, Chus Pato, Daniel Salgado. E despois tamén na antoloxía Migrant Shores tamén colaboraches traducindo a Gonzalo Hermo para Migrant Shores, que é poesía galega, irlandesa e marroquí. E despois tamén esta, pois, digamos que a última, antes da que estamos presentando hoxe, foi esta antoloxía de poesía de poetas novos e novas de Galicia para a editorial grega Bajicón en Atenas. Isto foi o que fixemos ata de agora e simplemente quería agora presentar con Keith esta antoloxía A Different Eden. Keith, que fermosísima, fermosísima ilustración de cuberta. Podes explicarlle, por favor, ao público en que consiste? Xa, que pena da máscara, porque non me podes ver sonrir con a presentación de Manuela, que foi tan preciosa. Graciñas, Manoli. Bueno, este é unha obra, unha escultura, en verdad, chamase Eve, e ben como parte de dúas obras, chamase Lilith and Eve, Lilith e Eva. Está feito por unha artista e poeta inglesa que vive en Cork, chamase Rachel Parry, e cando vimos foi obvio para a nosa portada. Primeiro por o nome, Eve, e estamos falando de un Eden diferente, pero tamén, se ves, a escultura, a figura de Eva está feito de pel de serpiente, como se dices? Serpe. Descabas. Mais Eva está en rima do árbol, malabrando, xugando coa froita, e lo que non sabes é se vai caer ou vai saltar. Tuvimos varias artistas en mente antes, mentre estamos traballando na obra, estamos xugando con ideas, artistas galegas, artistas irlandesas, pero cando vimos este, foi obvio, foi ni conversación esta escultura, porque aparte do impacto lo que ten, a maneira de traballar no medio ambiente que ten Rachel, ela vai andando, camiñando, senderendo por o campo irlandés, e lo que encontra no medio ambiente traballa con estes materiais. Pel de serpe, algas, redes de araña, e cosas esas naturais. É unha maravilla. Keith, como se traduce poesía? Como se traduce poesía e como se traduce poesía galega cara ao inglés, tendo en conta como se escribe agora, o tipo de poesía que se está a facer en Galicia, que pode ser ou non distinta da que se fai en Irlanda neste momento. Entón, ti terás que estar pensando non simplemente en traducción de palabras, senón de como trasladar o que se está a facer aquí, o experimento que se está a facer aquí, como trasladalo a un público irlandés que non o coñece e que ao mellor tampouco está nesa onda neste momento, non? Pois nestes casos, Manuela, hai que crear como tantas, digamos, artes vanguardistas, ou ao menos novos, hai que crear tu propio público, porque bueno, para ir agora veis un poquinho. Para min, traducir é nada máis ni menos que unha lectura moi cerca. Empecé a traducir cando vivía en Salamanca hace 12 años, nada máis para entender e ler os poetas españois e poetas amigos meus. Entón, este é unha lectura cerquísima. Logo, claro, non existe unha traducción, en fin, por eso hai que renovar cada 40-50 anos por ali as traduccións do canon, dos clásicos, porque as poemas deberían falar a súa propia sociedade, reflecten o lector. Entón,
Eso é basicamente a materia propia, materia primaria. Logo, tes exactamente este reto que aínda no mundo anglosajón, Inglaterra e Irlanda, menos en Estados Unidos, estamos, en Irlanda particularmente, estamos baixo dun peso enorme do tal chamada well-made poem, o poema ben feito, que utilizaba Heaney esta frase moito, que non significa nada máis que recoñece as formas do pasado, do presente, interactúa con estas formas bastante rígidas, aínda pode xugar e abrir e moverse deles, pero que a propia poema sería unha caixa de técnico, de craft, de xogos, que cada palabra está facendo algo, está facendo varias cosas, rima, ritmo, sonido, lexicógrafo. Entón, temos é un peso enorme, menos aquí en Galicia está moitísimo máis aberto, e falamos deste antes no despacho de Manuela, igual ten que algo que ver coa pouco historia da literatura galego, este sentido. Claro, si tú quieres enfrentarte o encontrar a poesía inglesa na lengua inglesa, tens unha línea rectísima, que podes atopar cada século, cada movida, cada movimento, que fixeron coa forma, como xogaban, como cambiaron, pero en Galicia hai 5 séculos de escuridade. E posiblemente por isto. Entón, eu como traductor, dame conta que eu son un poeta lírico gracias á traducción, porque cada vez, cando fui a traducir poetas galegas, buscaba música, buscaba musicalidade, buscaba lírica, sin intentar. E a veces impoñer unha lírica que non existía, e tenían que enfrentarme cos poetas. E dicirme, no, Kit, estás musicalicando, se existe esta palabra, a poema miña, que non é así. Quero que a línea está roto, está en xuxtaposición contra sí mismo, contra a propia, contra a lírica, contra a idea de lo que es a poesía. Hasta que, hasta un punto, podes decir que hai un antipoético aquí, podes decir, mentres en Irlanda aínda estamos tratando de formalismo hasta un nivel. Entonces, isto aínda é difícil. E os oídos irlandeses costanse escoitar as poemas traducidos ao galego. Non todos, pero algúns. E por eso neste libro me interesa moitísimo que opina ambos, os poetas irlandeses, máis o lector irlandés, sobre os poemas galegos. E vamos a ver cando regreso aí na primavera. Quero preguntarles a ver, oye, que opinas? E como está de aberto o sistema literario irlandés á traducción desde linguas estranxeiras e linguas minorizadas? Está abrindo pouco a pouco. Temos este cita estereotípico que todos sabemos, o 3%. Era 2, agora é 3. De que 3% da literatura que lemos no mundo anglosajón empezou en outro idioma. Aquí en Galicia non se cale, pero en España é uns 20 altos, 30, cando vas a Polonia, a Europa Este, encontras 40-50%. É dicir, a mitade do que leen empezou en outra cultura, outro idioma, outra lengua. Nos 3%, que somos anglocéntricos. Eso sí, eso es tan obvio. Pero últimamente, nos últimos 5 anos, as revistas literarias en Irlanda están pidiendo agora traduccións de min e de outros poucos, e as editoriais como Deadless Press están empezando a traducir, e casi irónicamente eso está axudando a propia poesía escrito en gaélico, que é outra pregunta, é outro mundo, pero gracias a esta apertura ao mundo exterior, moita xente están dando conta, ostras, sí, temos este poesía gaélico, mira. Entonces, gracias á propia traducción, a movida de traducir, está abrindo ambos, ao estranxeiro, ao propia casa tamén.
Están mellorando. De certo, é certo, hai poemas de Hutchinson, de Mary O'Donnell, que din que foi cando viñeron a Galicia, falaron con poetas de Galicia, viron a importancia enorme que ten a lingua galega, digamos que o potentísima que é a poesía en lingua galega, aquí que empezaron a pensar, e que estou facendo eu escribindo en inglés en Irlanda, non? Tamén, eses en concreto escribiron sobre iso. Foi o encontro con Galicia o que lles fixo reflexionar sobre a súa propia relación coa lingua vernácula de Irlanda. Totalmente. Cada ano en Irlanda hai varias antologías de poesía, chamado Antología de Poesía Irlandesa sobre un tema, ou para xóvenes, feminismo, obra cultural, etc. etc. A gran maioría, 90 e pico porcentaxe, están escritos en inglés. Entón, imagínate que sai mañán Antología de Poesía Galega, pois está todo escrito en castelán. E isto é a situación onde estamos agora. Mentras tanto, hai unha movida moi forte de poesía en gaélico subiendo, quitando a estigma do pasado, o seu peso histórico, o peso del Norte de Irlanda, o republicanismo, etc. etc. Entón, estas reflexións ven moitas veces cando as persoas saen, xusto. Sí. Contanos, temos tempo aínda. Sí, contanos un momento eso, como foi traducir a poetas como Chus Pato, que, por certo, falando de Mary O'Donnell, unha vez me dixo, lendo a Chus Pato, que ademais levaba a súa poesía ás clases de creative writing, de escritura creativa, decíame, a min gustaríame escribir o que escribe Chus Pato. Entón, esa capacidade que ao mellor vai ter a traducción de renovar, ou son demasiado optimista eu, non? De renovar algúns sectores da poesía irlandesa. Pois eu creo que unha poeta que sí vai renovar moita da poesía irlandesa será Olga Novo. Olga Novo. De verdade. Estou agora traduciendo Felicidade, que ten un título que non se pode traducir, pero... Sí, como vas facer? Pero vou buscar. Ainda non ten a resolución, pero vou a taparlo, estou seguro. Pero tanta xente que, dende o editor, cando estaba maquetando o libro, díxeme, oye, Kit, quen é este Olga Novo? E tanta xente dende entón. As poemas que traducín dela e mando a varios amigos, páranse. E poetas de ya 50, 60 anos traballando en poesía, que ya saben, recoñecen algo que ten dentro de miles de poemas que pasan por sus escritorios. Entón, eu creo que sí, Olga ten a posibilidade de cambiar como acercamos a poesía. E teño moitas ganas para verlo. É unha poeta que está na aldea, vive na aldea, sus poemas están na aldea, pero a la vez ainda ten vacas, ten Clement Claudel, ten Brancusi, ten surrealismo europeo, ten unha inteligencia brutal que pertenece na montaña tamén. Sí. E iso é o que enseño. Dinos que xa temos que pasar a quenda de preguntas. Non sei se hai algunha pregunta desde o público, algún comentario. Non sei. Don't be afraid. Jorge. Se fai a escolla de entre tantísimas poetas, tanto en Irlanda como en Galicia, como escolles? Vale. Onde pos o límite? Xa, tempo e páxinas, básicamente. Podría ser, sin duda, como los discos en 5 o 10 anos, van a ser un B-side, un director's cut. Básicamente éramos tres, Martín Veiga, poeta e crítico, Lorna Shaughnessy e eu. E empezamos os tres nas nossas casas lendo, formamos un long list e pouco a pouco baixando. E as propias poetas e poemas dirixíronos aos temarios.
linguaxe e ecoloxía, vida rural real, esperanza, destrucción ecoloxista, topo de animales. Entón, basicamente e o único criterio que tuvimos foi, poetas vivos, porque senón, olvídate. E logo de que sería algo que non é o medio ambiente como un bo paisaxe bonito, que é, pero non fai falta a ontoloxía sobre isto, que tenía algo que dicir importante e posiblemente impactante sobre o medio ambiente. E logo, o último paso foi, con el shortlist máis e máis baixo, como formaban a conversación. Si foi entre un poeta irlandés e esos 3 poemas galegos, bueno, os 3 merecen estar, pero quen está montando conversación máis unido, máis cos irlandeses? Foi moitísimo tempo durante a pandemia, lindo que estaba aí. Algunha pregunta máis? Lendo a antoloxía, dime de conta que en algúns poemas que están traducidos do galego a inglés, a palabra aldea queda sen traducir. Por suposto. Entón, o que quería saber é que, o sea, como un traductor, cando se atopa estes problemas, no, de que ao mellor non atopa un termo no seu idioma que poida como cubrir o significado da lingua fonte, que fai? Deixo así para que quede como máis enxebre, diríamos nós? Ou... Bueno, a tema da palabra aldea non é que non atopo unha traducción que hai, pode ser o village ou hamlet, pero para min a palabra aldea é tan importante en Galiza, é tan importante, e ambos quero que as lectores irlandeses aprendan esta palabra para que sepan lo que es, e segundo, hai algunas cosiñas que merecen quedar en su propio idioma. No contexto, incluso para aldea hai un apunte de footnote para explicar, pero para min é importantísimo. Aprendín do traductor Jonathan Dunn, que era e é o traductor de Manuel Rivas, de súa prosa, e el tradujo unha frase que é he greased his shins, que es decir, unha maneira de ir corriendo rapidísimo. O típico en inglés sería he ran like the wind. Pero Jonathan decidiu deixarlo no frase galego, ainda traducido, porque este libro foi todo silencio. É importantísimo que sabemos que estamos en Galicia neste cuento. E entonces é importantísimo saber que estamos nunha aldea neste momento. Si foi cidade, vale, sí, porque unha cidade é unha cidade. Entonces, por eso. Entón, os traductores temos temos a opción de facer e hai que elexir e pegarte coa tua elección. Gracias, boa pregunta. Moitas grazas. Grazas por este formato tan bonito de conversa na mesa de exposición, que disfrutei moito, a verdade. É unha pregunta, unha pregunta difícil, complicada, pero tampouco non hai que explayarse. Keith, como traductor, que pasa cando hai un conflicto entre a lectura, esa lectura tan próxima que o traductor fai, e o que escribiu a persoa que escribiu ese texto? Explícome? Non, explícome. Sí, entendo que buscando os poetas vivos, conversamos con eles para mellorar as traducións ou achegarnos o máis posible ao texto. Ese hai un conflicto, se o que eu leo non é o que me está comunicando. Sí, entendo. Grazas. Última decisión é de traductor. Fin. Estou aberto e encantado a aprender e conversar un diálogo e explicarme, pero ao fin de todo estou facendo ao meu idioma. Está moi ben que te empujen y que exigen de ti. Oye, ¿por qué este? Manuela es buenísimo con este como editora. Oye, ¿por qué este legión? ¿Por qué este? Y demanda un razonamiento. Pero última decisión, traductor. Fin de
fin de palabra. Pero sí. Grazas. Grazas. Moi rápido, moitísimas grazas. Moitísimas grazas tamén pola presentación. Eu son unha pregunta, si tiñas algunha dúbida no proceso traductolóxico, puñaste en contacto cas traductoras nalgún momento para preguntar, para solventar a dúbida, ou era simplemente o teu traballo e non preguntabas, non? Poñeme en contacto cos poetas, dice. Sí, cas poetas. Sí, sempre. Sempre. Mi primer paso é a miña parella, que galego parlante, e son tipos de preguntas de ¿quién diría este? No, ¿qué significa? Oye, tu aboa diría este, o conserxe diría este, sabes? Vou primeiro a ela e logo as poetas. No, sempre falo cos poetas e les gravo recitando o poema. É o primer paso. Quedo con eles, gravo e escoito e logo vou ao diccionario. E ao final, sí, sempre quedamos uns días traballando e é un traballo moi fructífero. Aprendes moitísimo e eles tamén. Espero. Xa. Moitas grazas. Boas preguntas. Moitas grazas. Pois nada, fechamos entón esta quenda de preguntas. Agradecemos unha vez máis a Manuela Palacios e a Keith Payne a súa participación. Nada, damoslle paso a Xosé Luis Forneiro, sen antes darlle unha cosa. E desculpades, pero temos que ir correndo, non podemos quedar co próximo, porque temos ás 8:15 a presentación en Numax. Entón, desculpades, que non estamos, e moitísimas grazas. E estaremos en Numax, si tes tempo logo. Graciñas. Gracias, chicos. Entón, vou só quería por un romance para ouvir, digo. Pero cuestións técnicas. Non, digo xo pola cousa que non sabías se primeiro falar ou se tal deixar ouvido para despois nas preguntas. Bueno, sí. Se non deixamos para despois preguntas. Sin ningún problema. Pois espera que aquí esta botella un pouco máis para non mollarme aquí, que está chea de agua hasta arriba de todo, pero vamos, está aí hasta a borda. Pois nada, comezamos coa segunda palestra da xornada de hoxe. Damos de paso a Xosé Luis Forneiro, que nos falará da traducción do romanceiro galego. Boa tarde e obrigado por estaren aquí. Vou ler a miña intervención e despois na quenda de preguntas pois deixo para ouvirmos un romance tradicional, para ouvir unha grabazón, non? E co texto, non? Para que se poda seguir con maior comodidade. Ben, paso entón a ler rapidamente para que me dé tempo a poder expor todo o que quero. Ben, a tradución en a literatura de tradición oral, non? Sería unha pregunta, mas como pode ou podía ser iso? Normalmente asociamos o plurilingüismo a persoas cultas, letradas, das camadas sociais medias e altas. Entón, como as xentes das clases populares, moitas delas analfabetas e moradoras, no ámbito rural cantaban ou narraban textos con orixes noutras linguas e culturas. Os camponeses non viveron isolados secularmente das novidades que criaban ou chegaban nas cidades, non guardaron con celo os nosos idiomas e as nosas puras tradizóns. Ben, o que acabo de expor pode ser representativo das ideas e preconceitos que moitas persoas máis ou menos cultas, mesmo de ámbitos académicos,
poden ter a respeito do que foi a literatura de tradición oral no mundo camponés, hoxe extinto ou en estado terminal no continente europeo, dependendo das diferentes nazóns. Por outro lado, debemos indicar que a literatura de tradición oral, o folclore en termos de Jacobson e Bogatyrev, nun famoso artigo, o folclore como forma específica de criazón, pois tamén existe no noso ámbito, no noso mundo urbano, non actual, e estaría composta polas lendas urbanas, polos chamados chistes en español, e por un folclore infantil. Aquí podemos lembrar pois, a famosa cadela, Mis tetas, en español, non? E deste folclore infantil, pois, as últimas composicións estarían baseadas en cancións comerciais ou sintonías de programas de televisión e de publicidade. Cuanto a ese folclore rural ou preindustrial, que é o que asociamos realmente con esa palabra folclore, era ese folclore tan puro e singular, tan natural e espontáneo, ese folclore que acompañaba as xentes dese mundo agrario hoxe prácticamente desaparecido. Ben, para xa deberíamos lembrar a frase de Marcelino Méndez Pelayo, repetida por Ramón Méndez Pidal: "No hai en todas las naciones cosa menos nacional que su poesía popular". E este ditado podería alargarse á literatura tradicional en xeral, non? Por tanto, tal isolamento nunca existiu. O mundo rural estivo aberto ás novidades vindas das clases sociais máis altas, das cidades e de outras culturas veciñas ou mesmo ben afastadas. Alén diso, non costumou existir resistencia cultural das clases populares para preservar unha suposta pureza da súa cultura face ás innovacións externas, non? Este suposto purismo cultural, digamos, así en aldeia gala de Asterix, é unha proxección ideolóxica realizada a partir do romantismo para algúns círculos letrados. De feito, a falta de literacia da maioría da población rural non impediu que o texto escrito estivese presente nela, como ten apontado o historiador da literatura Roger Chartier. Escrever e ler son dúas competencias diferentes e non poucas persoas do mundo dos ámbitos populares que non eran capaces de escrever, no entanto conseguían ler. E como indicou o citado pesquisador francés, bastaba que na comunidade houvese unha única persoa que soubese ler para que as leituras en voz alta chegase a un número significativo de persoas analfabetas, as quais eventualmente podían integrar eses textos subidos no seu acervo cultural. Lembremos aquí que nas terras de Portugal e España, desde os últimos anos do século XVI, os cegos espallaron a literatura de cordel, tamén denominada vulgar, o de cego, non son nas cidades, mas tamén nas aldeas e nos lugares máis afastados. E non raramente eses textos chegaron a tradicionalizarse, quer dicer, perdeuse a consciencia da súa orixen, o coñecemento da autoría, e comezaron a transmitirse con variantes. Por outro lado, o plurilingüismo non exclusivo das persoas poseedoras dunha larga cultura letrada. A maioría das comunidades humanas non son monolingües, contra o lugar común difundido por certos nacionalismos de base lingüística. En consecuencia, as persoas costuman aprender as linguas exclusivamente por vía oral, sen participación algunha do texto escrito. Este facto non debería admirar unha vez que desde Saussure a lingüística moderna está alicerzada na lingua oral e non na escrita, do mesmo modo que a literatura oral ten sido a predominante na historia da humanidade, en realidade esta esquecida até nas propias facultades de filoloxía. Feitos estes esclarecimentos previos, podemos indicar que existen tradicións paneuropeas do teatro popular, do conto tradicional e da canción narrativa tradicional, ou tamén chamada balada, o que no contexto ibérico coñecemos como romance. En consecuencia, pois as barreras lingüísticas non teñen sido un empecillo para a troca de textos literarios entre comunidades con linguas distintas. O normal é que a difusión das baladas ou romances se realice entre territorios veciños e este proceso foi descrito por William Entwistle da seguinte maneira: os temas máis vigorosos viaxan de país para país sen pasaportes e sen intérpretes. Non é preciso, non se fan traducións, son substituídas palabras ou frases durante a comunicación oral nas rexións bilingües. Desta maneira, a traducción dos textos lévase a cabo progresivamente nestas rexións, digamos, bilingües, non?
e unha vez que xa foron totalmente traducidos, continúan a conservar moitas veces analoxías co texto primeiro. Aquí pode servir como exemplo o romance novelesco do Cabaleiro Burlado, cuxas versións francesas, italianas e nas diferentes linguas ibero-románicas pois apresentan grandes parecidos, como demostrou a estudiosa norteamericana Teresa Meléndez. Mas mesmo que a transmisión de versóns e variantes acontece entre territorios veciños, tamén é posible que un texto de tradición oral poda ser levado a terras ben lonxínquas. Como manifestou Méndez Pidal, a tradución que se fai nestes casos non é un hecho tradicional, sino un acto previo a la tradicionalidad, tan individual y libre con la versión que cualquier literato hace de una poesía o novela extranjera, sea de un país limítrofe, sea de un país lejano. La acción y la presión de la colectividad empezará después que la traducción haya llegado a popularizarse. El trasplante de una balada es un fenómeno cultural y no meramente vegetativo. Unha proba disto é o conto do Touro Azul, que carece de testemunhos na España, non? Mas que é moito coñecido na tradición máis recente portuguesa, e que este conto non pasa de ser unha tradución dun conto noruegués que foi difundido en portugués en varios folletos de cordel con este título que acabei de dicer do Touro Azul. Así, paradoxalmente, parece que xunto ás clases populares europeas ou en xeral de todo o mundo, a tradución dos textos literarios, o intercambio entre as distintas literaturas populares, foi máis fluida e menos traumática do que entre as súas homólogas cultas. George Steiner, considerado por algúns como o último humanista, como se sabe poliglota natural en alemán, francés e inglés, no seu libro Errata, do ano 1997, pois queixábase da dificultade do coñecemento de outras literaturas letradas debido ás fronteiras lingüísticas. Cito pola edición en español da Siruela: me he movido entre distintas lenguas e ideales de estilo contrapuestos, entre distintas literaturas y sistemas educativos. La incapacidad para conciliar comprensión y júbilo entre cánones nacional-lingüísticos rivales, el fracaso de importación e exportación en tantos casos vitales, no tienen fin. O romanceiro, como indicou Diego Catalán, é o xénero da tradición oral mellor testemunhado en Occidente. E tal vendo o mundo, grazas aos textos antigos, dos últimos séculos de Idade Media, e, sobre todo, os séculos XVI e XVII. E tamén os que se foron obtidos na tradición oral contemporánea desde a década de 1820 até os nosos días. Este foi un xénero nacido na Castela do século XIV, ou tal vez antes, dos cantares de xesta. Aí, pois, os xograis repetían aquelas partes de que gostaba máis o público, e este novo formato, pois, foronse incorporando asuntos da épica da materia francesa, carolinxia ou artúrica, da balada europea, romances eruditos e trovadorescos, religiosos, satíricos, etc. No século XV, antes de ser inventada a imprensa, este novo xénero circulaba nas cortes catal e portuguesa, difundidos grazas ao canto e a música. E a pouco estes romances foron pasando a ser transmitidos polas clases populares, onde o castellanismo lingüístico inicial do xénero foise perdendo en maior ou menor medida conforme as diversas realidades sociolingüísticas da Hispania non castellana. Así, grazas ao teatro de Gil Vicente, sabemos como no século XVI a lingua portuguesa ia incorporándose os textos de acordo con o estatus social das personaxes. Esta expansón do romancero castellano aos outras áreas peninsulares fixo que Menéndez Pidal lanzase o que el chamou o seu dogma, que consistía que ali onde se falar en linguas ibero-románicas existirá con certeza o romanceiro tradicional. Jesús Antonio Cid, que hoxe é presidente da Fundación Menéndez Pidal, gestionou en 1991 dito dogma, unha vez que a presenza de romanceiro en terras de lingua vasca é mínima e superficial. E tamén indicou que a balada euskérica non recebe influencia do romanceiro castellano, mas sí da súa homóloga francesa, feito que a partida nos sorprendería, xa que a diferencia lingüística entre o euskera e o francés é máis ou menos similar a que existe con o castellano, e aquí teremos que ter en conta que a Guipúzcoa xa facía parte do Reino de Castela xa desde a Idade Media. Ben, pela miña parte, nos últimos tempos tamén puxen en causa este dogma pidalino,
xa que o romancero tradicional é prácticamente descoñecido na África portuguesa e española, claro, se deixamos de lado os sefarditas que viviron no Magreb, non? E a presenza do romanceiro é mínima nas illas Filipinas, só se recolleu unha única versión, en cuanto na Asia portuguesa a presenza do romanceiro en portugués ou nos crioulos asiáticos pois non é moito maior, temos pouco máis de unha decena de textos, casi todo fragmentarios. Na Iberoamérica, a tradición é, sen dúbida, apresenta unha maior vitalidade en América do que neses outros novos mundos, non? Mas se comparamos todo o romanceiro obtido na América española e portuguesa xuntas, pois todo ese conxunto de temas e versións é inferior ao romanceiro tradicional galego, non? Por tanto, creo que xa é un bon exemplo para ver como a tradición americana é moito máis débil do que a europea e ibérica, non? Ou a sefardita. O meu parecer, o romancero tradicional moderno americano ten máis que a ver con a emigración portuguesa e española dos séculos XVIII, XIX e XX que a conservación de romances que levaron alí os conquistadores castellanos e portugueses a partir do século XVI. A difusión das linguas española e portuguesa en terras americanas pois tivo lugar de maneira generalizada depois das independencias, moito máis tarde de que o romancero gozase a favor das clases sociais máis altas na segunda metade do século XV e durante todo o século XVI. No século XVII, esas camadas altas foron perdendo interese polo xénero romancístico e até olvidárense, esquecérense no século XVIII, onde o romanceiro pois, ficaría conservado no saber dos camponeses de Portugal e de España e das comunidades urbanas dos xudeus sefarditas de Oriente, do Magreb, e tamén dos ciganos da Baixa Andalucía. Ben, na Galiza, cando chegou o romanceiro ao noroeste peninsular? O abandono do cultivo literario na lingua autóctone, que xa tivo lugar na Idade Media, en terras galegas, a falta de corte e a escasa presenza de escritores galegos na literatura española no fin dese período e durante a época moderna, pois mal fornecen dados sobre a existencia do xénero na Galicia. Temos o poeta Juan Rodríguez del Padrón, que viveu na primeira metade do século XV e que foi o primeiro colector coñecido de romances, pois a ele foron atribuídos 3 romances que se encontran no Cancionero de Londres do ano 1500. Mas o feito de ter vivido boa parte da súa vida fora de terras galegas, pois non nos permite considerar que esses textos fosen con certeza obtidos, non? Que tivesen unha orixe galega, non? Que fosen recollidos na Galiza. Algo máis tarde, temos que Lope de Vega escreveu un romance de atmosfera cabaleiresco carolinxia nun misto de castellano e galego-portugués. Ben, aquí pois habería que dicer que Lope de Vega era un magnífico coñecedor da tradición oral do seu tempo, que imitaba moi ben o estilo popular. Ás veces non se sabe si Lope copiaba a tradición popular ou a tradición popular recollía e mudaba os textos de Lope, non? Parece que estivo na Galiza para embarcar na Armada Invencible en 1588, ainda que non está iso totalmente confirmado. E tamén temos aquí, falando en Lope, pois, asinalar que coñecía ben a literatura portuguesa, sobre todo Camões. Ben, sexa como for, podemos imaginar que os romances castellanos xa estaban no noroeste peninsular desde o século XV. Temos diversas razóns para acreditar que así foi. Primeiramente, porque se o romanceiro xa era coñecido nos reinos de Portugal e na Cataluña nas últimas décadas de Idade Media, polas clases sociais máis altas, con maior razón estaría presente en terras galegas que facían parte do reino castellano desde moito antes. Por outro lado, a forma romancística foi empregue polos escritores en galego do século XVIII e polos primeiros autores oitocentistas en lingua galega cando querían imitar ou recriar o mundo e as formas literarias populares. Finalmente, a tradición romancística galega descoberta nos meados do século XIX e explorada até o presente é tan rica como a das terras viciñas con que a Galiza formaría a rexión noroeste romancística, que alén da Galiza e do norte portugués pois estaría integrada polas Asturias, Cantabria, León, Zamora, norte de Burgos e Palencia.
E esta rexión caracterízase por ser a que conserva máis temas e versóns, incluídos os temas máis antigos do romanceiro panhispánico. Dentro desta rexión, probablemente a maior singularidade que presenta Galicia é a lingüística. Como indiquei antes, o romanceiro tradicional reflete a historia sociolingüística dos países en que este xénero tivo unha vida plurisecular. Desta maneira, hoxe, Portugal, independente desde 1640, hoxe precisamente aniversario, o 1 de decembro, pois ofrece un romanceiro con moi poucos romances autóctones, mas transmitido hoxe en portugués con algúns castellanismos esparsos, conservados sobre todo pola rima. Nas áreas fronteirizas, os paisanos portugueses tamén coñecen versóns en castellano ou en portuñol, o que chamaríamos aquí castrapo. Na Cataluña, a Cataluña perdeu o autogoberno e a oficialidade do catalán en 1714 e o romanceiro catalán, para alén do maioritario repertorio romancístico castellano, pois tamén ten temas autóctones cataláns e tamén de orixe francesa. No entanto, en termos lingüísticos, o romanceiro catalán conserva en grande medida o castellanismo lingüístico originario, que mesmo alargou aos romances de orixe non castellana. Mas, a pesar diso, o catalán é a lingua que prevalece no romanceiro da Cataluña. Na Galiza, pois a lingua autóctone ten unha participación ben reducida. Eu, sendo xeneroso, pois diría que por volta do 25%. En cuanto que nas áreas de falas leonesas ou aragonesas, pois a incorporación destas falas ao romanceiro tradicional é prácticamente inexistente. Por tanto, o romanceiro da Galiza lingüísticamente castellano, realidade que contrasta con os outros xéneros de literatura tradicional galega, en que a lingua de Castela ten unha presenza puntual, presenza que aumentou exponencialmente nas últimas décadas. Esta asociación da lingua castellana con romances, que acabei de indicar que tamén se pasa na Cataluña, é tan marcada que os camponeses galegos, cando tradicionalizaron algúns romances de cego, por tanto, máis modernos, non o fixeron na súa lingua cotidiana galego, sino que fixeron, contra o que parece ser lóxico, en castellano. Isto todo significa que esta reducida percentaxe da lingua autóctone, que esa mistura lingüística, ese castrapo, tiran validade lingüística, literaria e cultural ao romanceiro da Galiza? Rotundamente non. Moi polo contrario, os romances galegos son un elemento incontornável para o coñecemento de historia sociolingüística e literaria e cultural da Galiza. Así, o castrapo lingüístico dos romances galegos, tal vez máis dificilmente descriptível que o code switching das comunidades de fala plurilingües, apresenta a mesma cualidade e funcionalidade literaria que un romance obtido en Burgos, el Puerto de Santa María, na Colombia, Brasil, Sarajevo, Casablanca, Alepo ou no Algarve. Por outro lado, esta lingua galega que aparece nos textos non é debida só a incompetencia na lingua española, mas ao propósito de incorporar aos textos para así mellor os integrar na comunidade que os transmite. Por iso, o escaso galeguismo lingüístico que encontramos nos romances galegos moitas veces apresenta trazos ben afastados do castellano, xa que os textos non estaban destinados a seren comunicados a un público alleo á comunidade tradicional. Daí que neles se encontren non poucos galeguismos de grande interese dos diversos níveis lingüísticos do galego, do fonético sintáctico, do morfolóxico lexical. E, para alén diso, o contacto das linguas no romanceiro da Galiza ofrece a mostra máis rica das interferencias entre os dous idiomas románicos máis falados, o español e o galego-portugués. De acordo con a presenza das dúas linguas, podemos clasificar romances tradicionais galegos en 6 grupos. Os dous primeiros estarían formados por aqueles temas, na verdade poucos, que presentan as súas versións en castellano ou en galego. A decena de temas romancísticos en un vocábulo da lingua galega, mas con algúns trazos propios do castellano da Galiza, está composto por romances raros na tradición galega, testemunhados na maioría deles por un único texto ou por poucas versóns. Os temas en galego non están exentos de castellanismos, e aínda son menos de unha decena, e trátase de romances ben presentes na tradición transmontana, ou ben de temas de asunto pastoril ou burlesco, que fican xa nas marches do xénero romancístico pola súa escasa variación. Un terceiro grupo estaría formado por aqueles romances que ofrecen
escasos galeguismos dispersos, iso, interferencias lingüísticas originadas polo deficiente coñecemento do castellano, por tanto, sen que pareza que existe unha intención de introducir o galego nos textos. Neste grupo topamos moitos temas, máis temas que teñen poucas versións, non? Na tradición galega, feito que podería indicar a súa decadencia ou antes a súa incorporación tardía ao saber tradicional galego, como serían moitos dos romances vulgares tradicionalizados. E neste grupo tamén encontramos moito romanceiro relixioso, o cual demonstra o papel castellanizador que xogou a Igrexa na Galiza durante séculos. Nos outros tres grupos, a participación da lingua galega é ben máis interesante. O cuarto, tamén moi numeroso, sería o dos romances que presentan versos ou partes galeguizadas, isto é, os que se caracterizan pola estabilidade do seu galeguismo lingüístico, ainda que en algunhas das súas versións poden estar en castellano ou con algúns galeguismos asistemáticos e esparsos, non dispersos. No quinto grupo encontramos romances en que o convivio do castellano e do galego salienta pola variedade de formas máis pola variedade de formas que pola súa estabilidade. Así, algúns temas foron recollidos na Galiza en textos que van desde versións en castellano a versións en galego, pasando por diversas misturas, en cuanto outros carecerían destas versións monolingües, mas ofrecen diversos graus de mistura, non? de castrapo. Non? Finalmente, o último grupo estaría integrado por unha decena de romances, que sería o que eu denominei como lingua híbrida. Neles a mezcla é tal que en algúns versos resulta difícil establecer en que lingua están expresos e a participación do galego até pode superar a do castellano. A maioría destes temas apresentan dúas características que, aínda que non sexan exclusivas, serven para o singularizar dentro do romanceiro da Galiza, que serían a primacía do diálogo e unha extensión media ou longa. Segundo Martí de Riquer, a maior catalanización dos romances era debida a unha vida tradicional máis longa. O meu parecer no caso galego este criterio non me parece así tan certo, mas é verdade que os textos que ofrecen un sabor máis arcaico na tradición oral galega ofrecen esta lingua híbrida, como son as versións de Flores e Blancafort e de Celinos. Depois quería por aquí esa versión deste romance de Celinos e comentar un pouco sobre el. E tamén de romances como A má sogra ou A doncela guerreira, temas comuns a toda a balada europeia, e dentro destes romances, por exemplo, os tipos bellos. Alén desta maior ou menor presenza da lingua autóctone en algúns romances da tradición oral da Galiza, algúns contextos favorecen a interpretación do galego nos textos. Desta maneira, os vocábulos galegos costuman aparecer no léxico vinculado á vida cotidiana, os traballos agrícolas, o medio natural, animais domésticos e salvaxes, xogos populares. Tamén, a fin de aproximar os textos á cultura da comunidade, encontramos un maior uso do galego nos diálogos entre os personaxes, contrastando así con o castellano da narración. E este contraste entre linguas é un recurso literario máis dos romances tradicionais galegos, dai que se empregue a lingua autóctone cando se quere enfatizar unha afirmación ou un feito, ou nos momentos de maior tensión narrativa. Igualmente, a lingua galega é incorporada nos romances nos dous lugares privilexiados para a dupla abertura que caracteriza un texto tradicional. Un texto tradicional, esta dupla abertura, reférese a que un texto tradicional é aberto quer no nivel da expresión como no nivel do conteúdo, a diferenza dos textos da cultura, os textos que normalmente coñecemos, os textos escritos literarios que só estarían abertos no nivel do conteúdo. Ben, pois o galego costuma aparecer nestes dous lugares privilexiados, que serían o principio e, sobre todo, no final dos romances. Por último, a lingua galega tamén soe estar presente nos textos romancísticos, nas denominadas secuencias temáticas, que son enumeracións que se repeten de maneira similar ás construcións paralísticas da canción de amigo. Ben, acabo indicando con unhas palabras sobre a traducción e sobre as características do xénero. Diogo Catalán indicou que os romances, antes de seren orais, son memoriais.
unha vez que o seu aprendizado non se limita ao recordo do tema, do léxico e das regras do xénero como na balada xugoslava, pois os romances son memorizados de maneira completa, frase a frase, verso a verso, non retendo simplesmente o esquema narrativo. Este conservadurismo do xénero favorecería a manutención de elementos arcaicos e da lingua originaria do castellano, mas, como apuntou o propio catalán, el romance tradicional é un sistema abierto, non un organismo ou estructura cerrada, tanto verbalmente como poéticamente como narrativamente, e que su evolución depende de la adaptación deste sistema abierto ou subsistema, poema, al ambiente lingüístico, estético e ético del grupo humano en que se canta, se reproduce. Esta tensión entre conservadurismo e innovación levou a estudiosa Ana Valenciano a caracterizar o romancero tradicional como unha recreación conservadora. Deste xeito, nos textos romancísticos entraba a realidade material e cultural das comunidades que os transmitían, e estas, de acordo con as súas ideas, sensibilidades, daban solucións aos conflitos que colocan os romances tradicionais. O amor entre persoas de diferentes clases sociais, o adulterio, a violación dun irmán pola irmá, o abuso sexual que un pai exerce na filla, o despeito amoroso, abuso do poder, etc. A integración destas canzóns narrativas de orixe castellana nas outras culturas ibéricas, alén destes recursos comuns que acabei de asinalar, naquelas con lingua propia como a galega, a incorporación do idioma autóctone era, pois, un elemento de apropiación destes textos antigos e foráneos no saber tradicional. En consecuencia, a traducción sería un elemento máis para a integración cultural. Aquí veñen mesmo a cadrar ben o conceito de traducción de dous académicos franceses. Primeiramente, o de Pierre Bourdieu, para que en traducir é criar un novo texto que é lido, aquí diríamos oralmente transmitido, en diferentes condicións heteroespaciais e heterotemporais, diferentes daquelas en que tivo a súa orixe. E tamén o conceito de traducción de Henri Pajot, que concorda con a definición que acabei de indicar de Ana Valenciano da recreación conservadora, pois para este estudioso francés, na traducción literaria é preciso conservar alteridade, isto lembrame un pouco o que na conferencia anterior, o da palabra aldea, non nas traducións de galego para inglés. Por tanto, a traducción literaria, segundo Pajot, é preciso conservar a alteridade e, ao mesmo tempo, atender ás formas concretas en que o texto debe ser efectivamente recibido. A alteridade que no romancero da Galiza conservou fundamentalmente mantendo a lingua orixinal do xénero, unha vez, claro, que a lingua do texto literario é sempre outra cousa diferente dos rexistros da lingua coloquial, da lingua do día a día, e, ao mesmo tempo, pois, iso, a cultura galega incorporou ao romanceiro o idioma propio do país xunto a outros recursos para así integrar plenamente este xénero literario tradicional no patrimonio cultural das diversas comunidades galegas. E, por enquanto, máis nada. Moito obrigado. Vale, pois damos paso agora ao compañeiro da facultade, Daniel Chapela, que nos falará da historia da traducción, especialmente en Editorial Galaxia. Agora sí. Ben, pois, moitas grazas. En primeiro lugar, bueno, o meu traballo que vou presentar agora chamase Cara a un sistema literario de nós, aproximación ao papel da traducción Editorial Galaxia. Eu, antes de comezar, quería dar as grazas, en primeiro lugar, a Paulo Gamalle por brindarnos este foro para falar sobre traducción, porque toda esta presentación que eu vou facer pois veu motivada a toda a investigación pois grazas a este espazo. En seguinte lugar, querería darlle as grazas a Dolores Vilavedra, que hoxe non pode estar aquí connosco, que titorizou este traballo, que me brindou pois bastante liberdade para facelo, pero ao mesmo tempo pois que me foi guiando para poder chegar a termo. En seguinte lugar, querería tamén darlle as grazas a Dolores Vilavedra, a Dolores Villanueva,
porque, bueno, ela fixo unha tese bastante importante sobre os primeiros 13 anos de historia da Editorial Galaxia e, ademais, pois, me facilitou acceso a un catálogo histórico de 50 anos de publicacións dentro da editorial. E, por último, pois, tamén querería darlle as grazas aos traballadores do Depósito Legal e da Biblioteca da Facultade, porque a verdade é que facilitan moitísimas cousas para poder investigar e poder facer calquera cousa. Ben, en primeiro lugar, para falar de como é a traducción na Editorial Galaxia a partir de 1950, cando esta se crea, o primeiro que temos que facer realmente é falar de como estaban as cousas previamente. Dicir, Galaxia non chega nun espazo de total baleiro, senón que o fai pois, nun espazo que xa está pois, relativamente sementado. En primeiro lugar, gustaríame destacar a publicación de poesía inglesa e francesa vertido galego, que mirou unha reedición hai pouco tempo na Editorial Galaxia, e na que participaron como traductores Plácido Castro, Luis Tobío e Florencio Delgado Gurriarán, que vai ser homenaxeado nas letras galegas do ano vindeiro. Despois, en 1950, publicase Galicianse Carmen de Venancio Honorio e poesía de Friedrich Hölderlin. Na primeira destas dúas traducións que dixen, pois o traductor foi Aquilino Iglesias Alvariño e na seguinte foi Álvaro Cunqueiro. Chama un pouco a atención un feito, que é que destas tres traducións que comento, as tres son poesía. É dicir, o galego víase como unha lingua que servía para falar de poesía, como Rosalía de Castro, pero non como unha lingua que servise, pois, por exemplo, para facer filosofía, non? Que era unha cuestión que sempre dicía, pois, Dámaso Alonso e outras persoas. Pero no ano 1950 nace Editorial Galaxia, e Editorial Galaxia di nun primeiro momento nos seus estatutos, que é o primeiro texto que se coñece deles, que esta compañía terá por obxecto a edición de libros, revistas e demais publicacións, a súa exportación, espallamento e venda, e calisqueira outras actividades afíns que contribuían... Non se le o que... Pon, debaixo. Sí, que contribuían ao desenvolvemento universal da lingua e da cultura galegas. É dicir, Galaxia xa nos seus propios estatutos está deixándonos claro que ten un afán universalizador e que quere pois, promover a lingua galega fora de Galicia. Entón, vemos, por exemplo, neste texto, trouxen dous fragmentos dun texto de Valentín Arias, dun simposio sobre traducción que se fixo na Universidade de Vigo, que di que haberá que concordar en que han cumprir traducións ao galego cando Galicia está normalizada lingüística e culturalmente. É de sentido común, porque non habemos permanecer illados, temos que nos mover fora do noso territorio físico e cultural. Debemos coñecer canto se pensa e se crea alén das nosas fronteiras. E a mellor maneira de acceder ás máis das producións alleas, se san libros, se san filmes, etc., é mediante traduccións á lingua do país de un. Porque non é cousa de caermos na suxestiva trapela que é o cándido argumento de que no futuro plurilingüe, do que parece que estamos a pisar a soleira, ben se podería acceder directamente nas súas linguas de orixe ás máis destas obras estranxeiras. Nin se accedería a todas as que importan, nin con proveito moitas. Un pouco máis abaixo, no mesmo texto, dinos a coñecida política de prestixio da lingua en relación á época antes da autonomía galega, levada a cabo por unhas poucas persoas carentes de medios e coa belixerante administración, grande parte da intelectualidade e mailo poderío económico en fronte, consistiu en mostrar e demostrar os da casa e os de fora que a lingua galega ten capacidade abonda para acoller e transmitir satisfactoriamente toda clase de manifestacións intelectuais e artísticas, concibidas noutra lingua. Observamos, pois, que a primeira obra que traduce Galaxia doutra lingua ao galego vai ser Da esencia da verdade de Martin Heidegger. Esta obra para Galaxia tivo un pequeno coste económico, pagaron 1.600 pesetas polos dereitos de traducción. E foi unha traducción que fixo Fernández de la Vega e Ramón Piñeiro. É chamativa a escolla, ou polo menos é ilustrativa da filosofía que tiña Galaxia, porque traducen unha obra de filosofía que precisamente por o que supostamente non servía o galego, do alemán, que a filosofía alemana pois é o que estaba de moda nese momento, e ademais faino o galego é a primeira lingua da península a que se traduce ese texto. Ou seja, dignos que o galego é máis adiantado que o propio castelán, que o portugués, que o catalán, etc. Hai que dicir, iso sí que é certo, que se escolle tamén esta obra porque Martin Heidegger tiña contactos cunha persoa que forma parte pois, da Editorial Galaxia nese momento e que facilita ese contacto. Despois, a seguinte obra traducida ao galego que hai que mencionar que non aparece nos catálogos de Galaxia porque, como di Malores Villanueva na súa tese, é unha traducción non desexada, é A familia de Pascual Duarte, de Camilo José Cela.
Esta obra que se traduce, bueno, Camilo José Cela era unha persoa bastante detestada por certos membros do grupo que estaba orbitando alrededor de Galaxia, por exemplo, por Méndez Ferrín, pero esta obra chegou galego da man de Vicente Risco e cun prólogo de Ramón Otero Pedrallo. É dicir, Camilo José Cela, que quere que se volque o galego a súa obra, escolle aos dous galeguistas históricos máis importantes que están no país para que lle traduzan e lle prologuen a obra. En seguinte lugar, tradúcese a Comedia da Oliña, que tamén, esquecime antes de ensinar este da Esencia da Verdade, Martin Heidegger, a quen lle chaman a atención, todos estes exemplares están no depósito da biblioteca. E despois cheganos a Comedia da Oliña, que é traducida tamén por Aquilino Iglesias Alvariño, que se publica despois da morte do traductor. Esta traducción chama tamén poderosamente a atención porque Aquilino Iglesias Alvariño, precisamente por unha traducción anterior, fora bastante criticado por utilizar un galego cheo de dialectalismos e moi ruralizante, que era algo que non gustaba dentro desa órbita que dirixía Galaxia. Pero, con todo, despois da morte de Aquilino, pois sí que se publica. E, por último, pois, publícase Problemas humanos, de Spranger, que traduce Domingo García Sabel. No ano 1963 inicia a publicación a Revista Grial, un verdadeiro proxecto de país. A Revista Grial, durante os seus 6 primeiros números, compre dicir que traduciu diferentes textos que chegaron a nós. Por exemplo, traduciron a Cocteau, a Pasternak, traduciron tamén pois, un guión radiofónico de Nina Epton, tamén traduciron, pois, publicaron traduccións de cantigas medievais que se publicaron en inglés, é dicir, cantigas medievais que pasaron do galego a inglés tamén foron recollidas dentro da Revista Grial, e no número 6, por exemplo, publicaron o Cantar dos Cantares, que foi traducido do hebreo galego. É dicir, a Revista Grial que chega a nós en 1963 de forma trimestral e ininterrumpidamente vai ser un espazo no que poidamos coñecer traduccións de numerosas linguas. En certos casos, a través de outras linguas, ou seja, mediante a traducción indirecta da que falaba antes Manuela Palacios, e noutros casos, pois vai no facer directamente como é este caso. Agora, quería presentar ante vos os datos. Vale? Todos estes datos son traballo de catalogación dun catálogo de 220 páxinas das publicacións de Galaxia durante os primeiros 50 anos de historia, e o que vedes en azul, que a inmensa maioría son os títulos publicados en galego ou en castelán, e o que deberíades mirar en vermello son os títulos publicados ou seja, que son traduccións. Neste caso, os datos non están amosados en números brutos, ou seja, non se di se hai 1, 2 ou 3, senón en porcentaxes en relación ao catálogo dese ano. Dicir, por exemplo, en 1956, vedes como a traducción representa un 25%, pero é porque só se publican 4 obras, e unha delas pois, é esa traducción de Da Esencia da Verdade. Este é, digamos, a comparativa. Como podemos ver nestes primeiros 25 anos, de 1950 a 1975, a presenza da traducción é bastante baixa, pero, sen embargo, se nos pasamos o seguinte, aquí a traducción xa vai ser bastante importante entre 1975 e o ano 2000. Os dous que están marcados con frechas son os puntos máis altos de traduccións ao galego e, compre dicir que en 1979, polo tanto, en 1994, as traduccións van supoñer o 40% do catálogo de editorial. Poderíamos preguntarnos tamén que motivos poden estar detrás deste aumento das traduccións. En primeiro lugar, cumpriría pois, analizar cal é a importancia ou a influencia que ten o propio feito de que xorda a administración autonómica que vai crear axudas, vai crear bolsas e vai axudar a que se publiquen traduccións ao galego. Tamén hai que ter en conta pois, a necesidade de traer lecturas de outras linguas cara a cá para, por exemplo, o ensino que vai empezar a ser tamén en galego, porque boa parte deste catálogo pois, vai ser de lecturas infantís e juvenís, por exemplo. Estes serían os números de traduccións que temos cada ano, é dicir, o punto máis álxido é no ano 1999, no que alcanzamos as 25 traduccións, e, como podedes ver, a partir do ano 78, pois xa vemos unha clara tendencia ascendente. E, por último, das gráficas que vos quixen traeros aquí, traio-vos de que lingua se traduce, que isto pois tamén é bastante importante a hora de considerar isto. A lingua que ten maior presenza dentro da traducción da Editorial Galaxia é o catalán, que vai manter un lugar privilexiado durante prácticamente toda esa etapa, excepto no último decenio analizado, no que se ve superado polo inglés e polo francés.
pero podemos ver que entre 1980 e o ano 2000 pois prácticamente se publican 60 obras do catalán ao galego. Tamén teñen unha forte importancia o francés e o inglés que experimentan unha forte subida no último decenio. Vemos tamén o alemán, outras linguas, entre as que están pois, o euskera, o portugués, etc., o italiano, o castelán e as linguas clásicas. Ben, non me quero estender moito máis. Cales son os grandes proxectos que trae a Editorial Galaxia cara ao galego? En primeiro lugar, compre sinalar o proxecto de colaboración coa Editorial La Galera. Este proxecto de colaboración que teñen entre Galaxia e La Galera explica claramente por que motivos hai numerosas traduccións do catalán. É dicir, La Galera é unha editorial catalana e o que van facer vai ser volcar numerosos textos do catalán ao galego, como por exemplo este de Lix, que vos trouxen o Abeto Valente, que pois, é unha pequena mostra desa traducción. Esta traducción, ou seja, esta colaboración vai traer diferentes proxectos que se van materializar, diferentes coleccións, e no ano 1983 vai se unir a este proxecto tamén unha editorial vasca, polo que vai haber unha maior confluencia entre proxectos. Despois, pois, compre mencionar a Biblioteca Sherlock Holmes, que nos trouxo 9 títulos, que unha mostra tedes a colección inteira na biblioteca. Sobre este libro, pois mencionase tamén nun traballo de traducción no que se analizan traduccións do inglés e o alemán ás 4 linguas peninsulares, no que, bueno, pois analiza un estudio en escarlata de Arthur Conan Doyle e dous títulos de Harry Potter de J.K. Rowling, a traducción de Marie-Laure Alexandre. Tamén se analiza de Christine Noslinger, faltame unha persoa que agora mesmo non me acorda, pero analízase como son as traduccións ás 4 linguas peninsulares e despois tamén se fai unha visión comparativa entre estas traduccións. É de enorme interese, por exemplo, polo menos dende o meu punto de vista, o que comentan as autoras sobre este libro de Arthur Conan Doyle, porque utiliza unha portada que creo que claramente que deixa ver pois, que está dirixido cara a un público juvenil, pero, sen embargo, despois, dentro do libro, pois non hai prácticamente ningunha presenza de paratextos, non? Que é algo que neste estudo pois, tamén se sinala. Despois, no ano 2000, prácticamente xa, pois vai ver a luz a Biblioteca Agatha Christie, que vai traer 5 títulos ao galego, e, por último, tamén quería mencionar a colección Clásicos en Galego, que, por exemplo, pois, nos trae pois, Plauto ou moitísimas outras obras. Sobre a colaboración con La Galera e Elcar, tamén quería deixar constancia unha cuestión, que a primeira traductora de Lix para o galego é Xoana Torres. É dicir, polo tanto, a muller vai ter nese proxecto un papel destacado dende un primeiro momento. Que ocorre? Que esta decisión, eu, polo menos dende o meu punto de vista, creo que non debería estar exenta dunha certa crítica, porque tamén é chamativo que a primeira muller que traduce se escolla precisamente para traducir literatura infantil e juvenil, e non para traducir literatura de adultos. É dicir, escóllese a muller para facer algo para os nenos e demais porque non ten pois, tanta importancia, digamos, non? Digo o que pensarían eles, non eu. E tamén me gustaría mencionar que, ainda que non ten unha biblioteca ou unha colección propia, a traducción ao galego de Asterix, que me parece tamén moi importante a hora de tratar pois, a traducción en Galaxia. É dicir, mediante este convenio de colaboración que firmaron tamén coa editorial de Asterix, o que fan é traernos ao galego unha obra de banda deseñada que lé moita xente nova e demais e que, polo tanto, achega a lingua a xente máis moza. É dicir, non é unha traducción dun clásico que igual pois, ten moitísimo menor impacto no público xeral, senón que se trae a nos un cómic que estaba de moda e que pois, a día de hoxe ainda se segue lendo bastante. E nada máis. Que teño que ir ali para o ordenador. Nada, moitas grazas e abrimos agora a quenda de preguntas. Se tedes algunha dúbida, algo que preguntar. Nada, mira, ben, quedou todo claro. Nada, agora...
polo da traducción, senón porque mencionas que, claro, a ser literatura juvenil non ten paratexto. E claro, non entendín ben iso. A ver, que chama atención, por exemplo, o feito de que é unha traducción de Arthur Conan Doyle do inglés, é que se fose dirixido a un público cunha menor, digamos, bagaxe de lectura, a obra debería ter bastante máis paratextos, bastantes máis notas a pé de páxina. En este caso, case non as ten. Unha cousa que é importante hora de valorar isto é, por exemplo, o feito de que os traductores desta obra de Sherlock Holmes sexan dous profesores de instituto. É dicir, fan a traducción tamén pensando en meter a obra dentro dun público máis juvenil, pero, porén, non engaden ese tipo de notas a pé de páxina que axudarían a unha mellor comprensión dese texto. Ben, gracias. Nada, quería preguntar si consideras necesario... Bueno, claro, que igual non te leches o libro, non? Como é lógico. Ti crees que lle fai falta para texto ese libro en concreto? Ou da maneira que está traducido aos ser profesores de instituto? Está ben, Ben, sabes? bueno, Bueno, claro, igual non o leches, igual é unha pregunta un pouco parva. Non, obviamente non, porque as traduccións dentro do catálogo de Galaxia foron pois un 23% de todas as publicacións dese período, ou seja, 274 libros. Non me daba tempo a ler tantas obras, pero sí que é certo que é un feito que sinalan as propias autoras desa análise, non? Entón, eu doulle certa credibilidade a ese feito, dicir que consideran que é chamativo o feito de que non teña esas notas. Entón, se elas poñen o foco sobre esa ausencia, é precisamente porque sí que as necesitaban, se dirixixe un público juvenil. Vale, grazas. Ola, moitas grazas aos dous. Vou facer primeiro un comentario a Daniel, que está máis próximo, e despois ao profesor. Sí? Sí. Entón, moitas gracias, Daniel, por a túa exposición, este traballo moi interesante. Quería preguntarche se investigaches algo, pensas que é posible, ao mellor está feito, non estou segura, en que medida o que peso ten a traducción indirecta neste percorrido. Esa é a pregunta, Non, eu non... Ou seja, esta investigación toda empezou o 23 de outubro, cando lle confirmei a Paulo que iba a participar nas xornadas, non foi posible ampliar máis. Non hai ningún traballo de análise sobre iso dentro da editorial Galaxia en concreto, pero non podo dar máis datos. Sí, penso que sí hai traballos feitos desde a Universidade de Vigo, precisamente. Non, pero digo en Galaxia. Moi ben, grazas. En Galaxia en concreto, é dicir, hai varios traballos, Rosa Marta, a vicedecana, por exemplo, participou en varios deles, sí que hai varios traballos, pero non nese contexto tan concreto con Galaxia Grial. Para o profesor Forneiro, moitísimas grazas. A verdade é que a reflexión gustoume moito o inicio, non? O sea, a oralidade como esa prioridade do oral, non? Da que nos esquecemos. Efectivamente, no traballo de traducción vivimos con textos escritos, non? É así. E, de feito, a reflexión que fixen durante toda a exposición foi esta. En que medida estamos a falar aquí de traducción cando no que estamos pensando nesta hibridación, non? Tan interesante da que probablemente imos ter agora unha mostra. Grazas. Sí, non sei. Sí, claro, por un lado está moi esquecido, en fin, e unha cousa que sorprende, non? Que a lingüística moderna, claro, é a lingua falada, é a base, mas a literatura oral, que foi a que acompañou a historia da humanidade máis que o texto escrito, pois prácticamente, eu non estudei na miña carreira, isto tampouco, ou porme ninguna medalla, cheguei por acaso. Entón, iso por aí por un lado. Pero por outro lado tamén temos que ter en conta, por iso cando falaba, por exemplo, do romanceiro que vendían os cegos, non? Esa literatura de cordel. O texto escrito, claro, normalmente cando pensamos na relación de literatura culta e popular, pensamos, claro, como García Lorca, pois, que fai o romancero gitano, porque escoita uns romances tradicionais. Claro, non pensamos que tamén a literatura escrita pasa a tradición oral. Claro que esa é outra parte, non? É dicir, que aquí hai uns camiños de ida e volta que aconteceron durante toda a historia, non? E o que tamén indiquei de Chartier,
O texto non existe en ese mundo pechado de todo, ni moito menos. Nunca existiu. O texto escrito chegaba aos sitios máis afastados que podemos supor, porque tamén os historiadores confundidos durante moito tempo, non? A capacidade de escrever, non? De asinar, etc., e ler, son dúas cousas diferentes. Hai xente que sabe ler e non sabe escrever. Se tú lees un texto escrito, sobre todo nesas culturas orais, a cultura memorística prevalece. Por tanto, e están ávidos, non? Estaban ávidos de saber en cousas e de incorporalas cando gustaban, claro. Sí, e tamén, grazas, disculpa, non quero falar moito, solo que tamén pensei o apasionante traballo que é documentar este percorrido, non? E documentar algo deso que estamos chamando traducción agora. Grazas. Boa tarde outra vez. Bueno, moitísimas grazas aos dous, grazas tamén ao profesor Forneiro. Pareceume moi interesante tamén non pensar a traducción tamén aquí na literatura oral, a importancia que ten eses transvases, esas traducións tamén dun territorio a outro na literatura oral. Eu, bueno, tiña unha pregunta para Daniel, tamén moitísimas grazas pola tua intervención. Por curiosidade, si sabes quen foi esa persoa que tivo contacto con Heidegger, por curiosidade, ese non xa mo dirás máis tarde. E despois, parecíame tamén moi interesante o que comentaba a profesora Mas, non? Da traducción indirecta. Eu fixen un pequeno traballo sobre as primeiras traducións ao galego da literatura alemá, como sabedes, e é certo que tiña un peso moi importante. De feito, pois Valentín Arias a min comentoume, ele dos primeiros que traduce os contos de Grimm, non parte do alemán, parte do francés. E así, no alemán pasa moito, non? Ao principio había moita traducción indirecta. Sí, fundamentalmente polo francés, por suposto, sí. Si é certo que eu non coñezo, claro, ningún traballo en concreto desa traduccións indirectas en Galaxia, pero sí que hai escrito, bueno, en xeral, non? Dos comezos da traducción da literatura infantil e juvenil, que eu tamén é no que traballei máis o galego. E despois, con respecto a eses textos, o texto de Conan Doyle, eu entendo que as investigadoras aí cos paratextos non se refiren tanto ás notas a pé como ilustracións, unha pequena nota de introdución ao autor, ás veces, pois, ao final, falar un poquinho do texto, de que vai, quen é o autor, etc. Non? Porque, bueno, é certo que na literatura, e menos nesta literatura infantil e juvenil, pois as notas a pé non están moi presentes, nin son ben queridas, porque non as len os nenos, non interrompen moito a lectura. Pero iso, bueno, se sabes iso tamén, señal, senón, pois, despois podemos falar. Sobre o amigo persoal co que tiña a conexión Heidegger, que facilitou a traducción, é Domingo Carballo. É dicir, aparece así tamén recollida na tese de Malores Villanueva, aparecen varios fragmentos, e na edición de Galaxia pois tamén aparece reproducido pois ese intercambio último de cartas de cando estabas. Se logo queres ver o exemplar, teño aquí. E despois, sobre o tema da traducción indirecta, bueno, eu obviamente non me deu tempo a profundizar máis no tema. Sí que estive buscando bastantes referencias para facelo, coñecín, é que agora mesmo non me sae o nome do libro das traduccións de inglés e alemán ás 4 linguas, a análise. Non me dou conta de como se chama, pero sí que busquei bastante documentación, por exemplo, pero comentar que no caso da revista Grial, no número 2, cando se traducen uns poemas de Boris Pasternak, o traductor, Landeira Irago utiliza 4 linguas para traducir, pero non traduce directamente ao autor. É dicir, utiliza 4 linguas, entre elas o portugués, dicindo que lle gustaba pola musicalidade para poder tomalo máis como referencia, pero sí que hai moitas mostras de traducción indirecta. Claro, obviamente no catálogo de Galaxia pois non especifican exactamente ese tipo de cuestións. Xa, incluso ocorre en moitos casos, por exemplo, agora que mencionas, que moitos libros infantis e xuvenís que están traducidos non aparecen, ni sequera que son traduccións. É dicir,
consúltalo ti pois nalgún catálogo, por exemplo, no Jacobus, como fixen eu, porque ves que o nome do autor pois non é moi daqui, por poñer un exemplo. Pero cando aparecen algunhas traduccións dos irmáns Grimm ou así, non aparece que está traducido, simplemente pon de quen o deseño de capa e quen foi o editor. Entón, ese tipo de datos, pois dentro dese catálogo, pois, por exemplo, non se menciona. Sí que se menciona o caso de Xoana Torres, dentro dun traballo que hai feito sobre a traducción de La Galera, que Xoana Torres, para traducir os textos do catalán, realmente non traduciu do catalán. Por un análise sintáctica e léxica, traduciu directamente do castelán. O sea, utilizou a traducción ao castelán para traducir o galego. Dicir, vese que é unha réplica tal cual. Algunha pregunta máis? Non. Vale, pois... Deixademe, só unha preguntiña, disculpade, pero, bueno, para Xosé Luis Forneiro, porque quedoume unha... Quería saber un pouco a túa, o mellor a túa idea, a túa interpretación, a túa explicación de por que os romances non se exportaron para as colonias alén do mar, mas ficaron aquí nas colonias internas, non? Porque hai algunha explicación, supoño que a miña distancia, pero sí. Bueno, xa o que indiquei o feito de que no vasco, non? Que o romanceiro no castellano non teña influenciado na balada vasca, pois iso xa indica algo. Claro, temos que pensar no século XV, o castellano, o galego, o portugués e o catalán, pois podían ser máis próximos que hoxe, non? Eu creo que iso ten moito que ver. E claro, o coñecemento tamén do español ou do portugués en África, Asia, América mesmo, pois foi bastante limitado, non? Entón, nese sentido, claro, non daba para que a xente... Quer decir, ás veces encontráronse algún romance, por exemplo, o romance de Xerineldo na Amazonia brasileira, non? Que se foi recollido. Moi ben, coñecen un tema, pero que aquí ibas a unha aldea en León ou en Lugo, recollías 50, non sei, é que non se pode comparar, non? Non, eso sí, pero pedía se había alguna explicación. Non, a cousa, sí que hai outras manifestacións culturais ligadas ao romanceiro, non propiamente ao romanceiro tradicional, que, por exemplo, a literatura de cordel, sobre todo de asuntos de épica castellana ou francesa, nas Filipinas traduciuse con un éxito extraordinario, ao tagalo e as outras linguas, non? Ou en Santo Tomé e Príncipe, a principal manifestación cultural é o Chilolí, o Marqués de Mantua, que está baseado nun romance, non? De cordel, non? Pero, mas que, claro, non son romances tradicionais. Hai algunha versión en Cabo Verde, non? Bastante prosificada, mas, en fin, é unha cousa mínima e moi anecdótica, non? Que realmente non indican que aquilo que fose como foi aquí, ni moito menos, non? Eu vinculo moito a difusión da lingua. Isto, vamos, como se dice. Non sei se queredes, non sei se hai tempo para ouvir o romance. Ben, este romance que vou por, ainda que non viñen falar do meu libro, como dixe o Francisco Umbral hai anos na televisión, está neste libro, romancero tradicional, de la antoloxía de recollas de Espidal na Galiza, 1977-83. Esta versión do Conde de Celinos, do Celinos, foi recollida no ano 82, e cando recolleron no Seminario de Pidal, estaba Diego Catalán, que se hoy aquí presente, forma parte da equipa, non? Pois foi a primeira que se recolleu na Galiza. No ano seguinte foi recollida en Pedrafita do Cebreiro. No ano seguinte volveron a recoller en Pedrafita outra. Mas non se sabía que Saíd Armesto na primeira década do século XX tamén recollera en Pedrafita e no Bolo tamén, na provincia de Ourense, non? E este é un tema que deriva dun cantar de xesta francés, Bef de Anton, que tivo moito éxito na Idade Media e despois en Europa, non? E un romance, pois, eu creo que ten un estilo moi arcaico, moi tradicional, pola economía expresiva, aparece aquí o motivo do cervo, non? Con toda esa carga erótica, o en cinta da noite de Navidad, o feito de saber de cando se está en cinta, pois indica, en fin, que o sexo pois non é frecuente e da noite de Navidad, pois o que foi feito en data non santa, por tanto, ten unha serie de connotacións. E, ben, ao final, pois, aquí, pois, trátase do adulterio, a morte da adúltera. E isto é moi curioso, como funciona a literatura tradicional de diferentes culturas. No mundo ibérico, o adulterio castigado coa morte da adúltera, claro.
Por tanto, aquí non hai nada destes antipatriarcalismos, ¿no?, que hoxe vigoran. Ainda que as mulleres foran exclusivas transmisoras, non podemos encontrar estas cousas. Ben, e, no entanto, na tradición francesa, o adulterio é tratado de forma cómica, ¿no? Por tanto, a diferenza é iso. Na Península Ibérica, tráxico, ¿no?, a solución a estes temas. Na Franza, pois, a chacota, digamos. Ben, non sei se me pode axudar, non sei, Paulo, sí, para poñer a música, porque non sei aquí se vou, está aquí tamén no... Que teño que facer para que isto baixe aquí? Sí, Tienes condesiña que no cesas de llorar. Yo quiero tener marido, para ti ningún pesar. Ya sabes que estoy encinta de noite da Navidad. Ya sabes que estás encinta y atrás. Ay, que no puedo berrar tanto. Tratarás de te cuidar. Se queres escapar do monte ou queres pescar do mar. Non quero escapar do monte que tu vai escapar. Non quero pescar do mar que tu vai pescar. Está tão mistério, é? Está moi bonito. É nos montes de felinos ciervo se suele andar. Se no me tras la cabeza mal parido reventar. Ese más de traguer armas non has de levar. Ese non é levar armas, trampa me queres armar. Non che quero armar trampa nin tampouco falsedade. Deixar as armas da casa, outras novas foi comprar. Delegado aquel gualle, acabas mal liando, que tiña tudo aquí na garganta. Empezan a pelear a cabeza de felinos, pronto caerá noche. La cogió por los cabellos y a la condesa la trago. Toma capa, condesina, que me manda a ir buscar. De su cual no mataba, pero después fue mal falada. Era listo, Era listo. Pues que pasa. Vaya ahora como me echa. De 3 hermanos que tiene, así non cha de pasar. Pues que pase que no pase, tu razón non lle sas dar. Le quitara la cabeza, los pusiera par. Y besaivos y abrazaivos,
y ahora vamos lugar. Qué bonita, esa sí. Ben, pues era esta versión que, como digo, é representativa desa mistura, non, de lingua híbrida, non, que ten bastante galego misturado co castellano, que moitas veces non sabe en que lingua está o verso, e iso dun texto que me parece como moi arcaico, non, por moitos razóns. Nada, ata aquí a sesión de hoxe. Moitas grazas a vos por vir, moitas grazas aos palestrantes. Quedades máis que convidadas a vir mañá, que é a última xornada. Nada, moitas grazas.